primaria pudese sair ao baño e pudese sair do comedor sin pasar polos onde están os de secundaria sentados e os de tamén outras etapas de primaria, para non ter ni siquiera o contacto ao salir e entrar. Entonces se abreu esa porta e se puxo unha pequena currícula, porque se chove son pequeniños e pasan para ir ao baño varias veces, porque a veces van a lavar as mans, outras veces van ao baño, simplemente, para que non tivera ningún tipo de problema e evitar así o contacto cos maiores e que pasasen polo medio dos maiores cada vez que se sucede. Iso é a actuación que fixo, que se nos demandou ao centro e, como sempre, non sempre podemos facer todas as cousas, pero intentamos as que consideramos que son imprescindibles apoialas. E fixemos a parte dunha actuación que estaba pendiente, que non ten nada que ver co COVID, que xa anunciaran aquí en outros plenos, que é a primeira etapa, a primeira fase de reparación do pavimento que está entre infantil e a dirección ata a fachada principal, é dicir, hasta onde está o parque infantil e onde está o outro patio. Temos un patio escolar grande, está contemplado o pasito todo ele e temos que acometelo por a reparación por fases. Iso foi o que se fixo no centro. Sei que vou a ter unha próxima reunión que vamos a ter, pero non dixeron ainda data, pero para outros temas, supoño, que é na vindeira semana. Pero estaba chegando, empezou secundaria, chegou novo personal, e teño moito traballo ao principio de curso sempre. E este ano, especialmente por as circunstancias que rodean todo. Novo personal, que dice que incorporáronse docentes? Eu tampouco lle... Mire, se usted me pregunta eso, eu podo sabelo porque sei que... Acaba vostede de decir que se incorporou personal, entón eu pregunto-lle si... Sí, son as necesidades, vale. Entón se incorporouse xente que ao mellor se marchou unha docente a outro destino e se incorporou para o seu posto, pois outro. Aí, todo adaptar as novas normas, facer que máximo rigor sobre os patios, todo o que hai sobre a recollida no transporte, todo iso que están facendo un gran esforzo toda a comunidade escolar, desde o equipo directivo que se vai do verán hasta o profesorado, todos os que hai profesorado e persoal que non é non docente, como son cociñeros, como son celadoras, como todo o persoal que está no concello, pero especialmente o profesorado. Ora, o que sí está claro que a aposta decidida é pola necesidade de acudir aos centros, manifestada dentro do Ministerio de Educación e os principios que basan os protocolos, tanto estatales como autonómicos. Non sei se lle contestei. Señor... Ben, votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Absteste? Votos en contra. Ben, alguna moción máis? Porque estamos urxente? Eu sí. Dígame. Teño as mocións por vía de urxencia. A primeira que quería presentar era a moción sobre o actual estado de conservación dos muiños de Cantes ao carón do río Lugo. Teño unha copia para pasarvos. Si queres ler antes de votar a urxencia. No, lela non. Se queres ler vostede antes de votar a urxencia, para saber o que... Bueno, para... Nada.
Non votamos a urxencia. Votamos urxencia, si pero se me permite, digo eu como presidenta. Sí, sí. Votos a favor da urxencia. Votamos a urxencia, porque está interesante. Ben, o noso voto vai a ser en contra, pero sobre todo pola fundamentación. E vou explicar. Primeiro, que eu quero que vostede a ler, e despois eu vou a ir a argumentar. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, ao ver do Regulamento Orgánico Municipal, presenta esta intervención para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. Os muiños de Candes, que se sitúan no carón do río Lobo, dende a Ponte San Francisco a Belendo, no lugar de tallar son un ben de interese local e valor patrimonial. Actualmente o seu estado de preservación e mantemento non é aceitado. Nesta zona levouse a cabo a execución dun sendeiro fluvial, vai entre comillas, porque non... Outro día quedou que non era un sendeiro fluvial, por iso vai entre comillas, desde a Ponte de San Francisco a Carveiras, paralela ao río Lobo. Ben desafectado o estado de conservación de algún dos muiños, levadas de agua e canles do lugar. Compre reparar os danos materiais que supuxo unha intervención esperada que non respetou a contorno inmediata. Xa que son evidentes as modificacións sobre o estado original de algún dos bens, levadas de aguas ferradas, elementos disimulados do sendeiro, etc. Do mesmo xeito, a idea do goberno municipal de crear un sendeiro paralelo ao río Lobo dende Graveres a Ponte Valendo, observamos a necesidade obrigatoria na restauración e conservación dos elementos patrimoniais que aí se encontran, para non volver a cometer os erros cometidos no pasado no outro tramo. Por estes motivos, propoñemos o seguinte acordo: instar ao Concello de Lousame a restauración e conservación dos muiños e canles que se atopan entre a Ponte Caraveiras e a Belendo paralelas ao río Lobo, para que se acometa unha mellora xeral no mantemento, tratándose de bens de interese local e de valor etnográfico patrimonial. Instar ao Concello de Lousame a reparación inmediata dos danos causados nos elementos patrimoniais e a habilitación e mantemento destes no tramo dende a Ponte San Francisco a Ponte Caraveiras paralelos ao río Lobo. Instar ao Concello de Lousame ao traballo para a súa catalogación e reconhecemento, optando así as medidas de axuda públicas que podan acollerse para a súa debida conservación. De non ser posible acollerse a subvención da Xunta de Galicia nin da Deputación da Coruña, compre ter en conta os fondos post-2021 e outras medidas económicas dos que dispone o propio Concello e que poden destinarse a tal fin. Ben, o paseo que está feito desde a Ponte de Abelendo hasta a Ponte de San Francisco. En ningún momento se afectou a ningún elemento patrimonial. Non están inventariados como tales. Segundo, se intentou actuar en algún deles son propiedade privada e a Concello non pode actuar en propiedade privada, pero a lei de patrimonio si di que tenemos que exigirle a quen posee ese elemento que o restaura, porque obriga tanto a administración como ao propietario como aos propietarios dese elemento. Hai muiños, hai un que pertence a unha familia, sí, e estive en contacto con ela, volverei a estar, porque ese sí que o queremos chegar a un acordo con eles de cesión ou que sexa para restaurar, pero os outros pertence a moitísima xente que moría neles. A mellor, os que están dende o que se pretendía, se vai facer dende a Ponte de Abelendo ata Caraveiras, aí hai varios muiños, algúns que xa solamente quedan vestixios, o primeiro deles. Despois hai un que estaba en funcionamento mentras había un veciño que ali facía a súa función de moenda para ele e para os demais. Sei de algúns propietarios, pero faltan o mellor 20 ou 30 que ahora mismo nin descoñecen, ou non viven aquí, ou non están, ou algúns faleceron. E despois haberá outros muiños. Eu xa dixen o outro día, cando dixemos que íbamos a correxir elementos do proxecto, pero que íbamos a presentar en breve, intentaremos tan pronto non sea posible, que temos moitísimo traballo e os medios xa sabemos vostedes os que son, os medios persoais.
o que se iba a facer. Aquí no que pon, instar ao Concello de Losama ao traballo para a súa catalogación e reconhecimento. Xa lle dixen que non se preocupara, que esa era unha das labores que íbamos a emprender a sortear a patrimonio que se inclúa. Vale? Agora, que conste, que vostede pideu para o POS que se metera a obra que vai da Escavia, antes da Escavia, do derrumbe, que está sin facer, que tiña que facer unha pregunta, lle farei despois do pleno, que lendo a acta, pois enterronme dúbidas, non sei se foi exacta a resposta que eu dei, porque interpretei, pero o digo ao final dos novos, vale? Meteu que se metese esa obra, o sea, que introduxésemos esa obra. Aprobamos outras que non nos recolleron este ano no POS, porque nos deron moi pouca cantidad, que tenemos que, dixemos aos veciños que aprobáramos esos proxectos para meter no POS, meteremos no ano seguinte, temos xa os proxectos feitos. Entonces, o POS dá para o que dá. E temos voluntade de restaurar o patrimonio? Sí. De feito, xa lle dixen outro día que estive tratando e estamos pendientes do proxecto para mandar a patrimonio para actuar en dous elementos clave de patrimonio neste concello. Xa dixen cales outro día, se quere repito, un é o Castro de Comparada, e outro é a Ponte de Berrimes. A Ponte de Berrimes antigua, porque a outra temos que facer outra xestión, que a faremos en breve, e se podo contar co seu apoio, mellor. Eu trato de, tamén lles informo despois. Iso con respecto a iso, por que non a podemos aprobar? Porque xa o argumentario, a exposición de motivos, hai cousas que non son certas, porque non alteramos ninguna presión, e aquelas que quixemos, xa me dixen tamén outro día, que quixemos volver a colocar como estaban, non nos lo permitiron facer dende augas. Vale? E despois, normalmente, os muños que había non están en funcionamento, algúns non existen, algúns as persoas do que era que se intentou negociar naquele momento, que eu non era alcaldesa, para que se cedera comprar ese muiño e restaurar dous que hai aí, pois non foi posible. Entón, sabe que pode ser? Que o Concello, si teña que actuar, se vostede noutra moción ou noutra suxerencia que faga, é mandarlle unha carta aos veciños dicindo que consoliden eses elementos, os limpen e os manteñan como a lei de patrimonio manda. Pois esa é outra opción. Nos, desde logo, en que está fundamentada e dicindo que nos imos a facer, que non podemos aprobar isto por a fundamentación e por todo o que aquí pon, e porque non podemos decir que nos vamos a arreglar elementos patrimoniais que son propiedade privada. Xa nos gustaría actuar en outros que hai que poñer como VIX, e que estamos peleando por eles que están ao longo dun río que está por aquí cerca. E que, cando se foi cando entrei aquí, había un secretario, me pideu personalmente que recoñecesen como VIC ese edificio. Creo que hai que facer, pero vamos indo paso a paso como nos permite as circunstancias. Bueno, o de la Ponte de San Francisco hasta a ponte, teño fotos no móvil de cando remato pleno. Señora, como se ve que está enterrada, por exemplo, soterrada a canle no cacho que está feito xa do paseo fluvial, ou chamemos paso para as fincas de baixo. Nese paseo, incluso temos unha pedra que encontramos, eu non era alcaldesa nese momento, non estive nese, pero sei que me chamaron cando apareceu ese elemento. Por que? Porque levaba a Consellería de Cultura, nese momento. Había, no tramo final de Ponte de San Francisco, apareceu incluso unha pedra do muiño soterrada, o sea, baixo terra. Se levantou e se guardou, para si se facía unha restauración de outro que está por ali cerca, levar esa pedra para aí. Esa pedra, claro que non era o Concello, pero Patrimonio mandou non a poñer a recaudo para que aparte xa sabe que son codiciadas, por desgracia, por privados para levarlas para colocar nas súas casas, cousa que é un delito, pero que todavía se fai, e con eses elementos e con outros. Os cables que están derruídos xa o estaban. O que está facendo mal é agora mesmo outra cousa que vostede pode contemplar, como se derivou a corriente, o sea, o cauce do río por obstrucción, que non lle botou a culpa a ninguén, sino que iso había que correxilo, e vai derivando hacia a marxe dereita do río,
está destrozando pois, toda aquela área recreativa que hai, que parte municipal, porque se adquiriu naquele momento, e tamén algunha privada, e que se non se corrixe, non se acomete, non se permite por parte de algunha administración a limpeza deste tramo, pois seguirá vindo hasta que desapareza eso e outras cousas máis. E que o que daba sentido a algunha canle das que vostede di, que estaban ali colocados de fai tempo xa a canalización desas augas, non que era limpiaría, facía como un peirao no río de lado a lado, non nos permitiron reconstruir. E aparte, teño veciños da Ponte de San Francisco que foron testigos de cando viñeron a visitar o río e o que dixeron. Vale. Nada, comentaba iso que, bueno, allí, despois enseñei a foto, poderemoslo ver. Que aquí xa o deixo ben claro de dicir que pedimos subvención á Xunta ou á Deputación da Coruña. Eu xa sei que vamos a empezar aquí que a Deputación da Coruña non dá subvencións. Non digo, A Deputación da Coruña, cando se... Pero non lle vai a dar para actuar nunha propiedade privada, Cando se dan unhas propostas relativas que están pensadas, sí que dá subvencións. Que é unha propiedade privada, pois ao mellor sí que teríamos que chegar a un acordo cos veciños para que esos muiños foran cedidos ao Concello. Recuperar, darlle unha saída a eses elementos patrimoniais que temos, non que teña que ir a xente, por exemplo, a moer o único muiño que queda en Noia, que teñen que os veciños do Concello a moer ali. Home, o Concello se fala do Concello é a única persoa, e así que esa persoa que ahora mesmo moe, que está na Pedrachán, que é un muiño moi coñecido, porque eu coñezo a zona, e aparte me gusta o patrimonio, e os oficios, o patrimonio sobre todo inmaterial. Cando esa persoa deixe de poder ir, pois pasará o mismo, porque non hai un relevo xeracional desas Pois entón, o que cousas. tenemos que facer... E ao mellor, pois, comunidades de veciños, que existan na zona, pois, en colaboración co Concello, non sei se que colaboraremos e aparte intentamos en máis sitios, en ter unha... e en algunhas aldeas, pois, están colaborando para que podan abrirse un muño cando visitan escolares, para que haxa unha persoa que poda moer, para decirle polo menos como se moía, e o que está ali en Merelle, nunha zona parcela que, aínda que onde está a canle pertenece agora unha parte ao Concello, o resto é privado, e non fomos capaces de encontrar a todos, pero falando con unha persoa que ten o documento, algunha xente non existe da que está ali, pero iso non nos permite que, porque non exista, podamos actuar no seu nome, pois a maquinaria os heredeiros, que é unha labor bastante difícil. E logo, o que se intentou, porque me parecía moi fácil, porque é dun solo propietario, e que agora pois, é dos seus 5 fillos, eso intentei xa fai 2 anos, no 18. Intentei no 18, díxome que iba a falar cos hermanos e tal, pero non hai resposta, co cal, ese sí que lle podemos xa requerir, bueno, e os demais tamén, requerirlle aos donos deses muiños, pois que ou ben o ceden, ou ben actúan sobre él. Se lle faltan os elementos, pois teñen que consolidar as paredes. E aparte ese muiño ten 2 pousadoiros, ao que eu me refiro, que lle chaman da costaneira. Ten unha zona ao redor que é chan e que é un sitio polo que se pode acceder dende a Santiña, que está frente a un restaurante de Lousame, vais por aquel camiño, vai a unha ponte que tamén se arreglou porque estaba con unhas chapas de ferro pois non moi axeitadas e se sustituiu por unhas de madeira e pasas por aí, como se pasou sempre, pero en vez de ser unha propiedade privada se fixo que a persoa que ten propiedade ali que puxese o portal na zona que correspondía e que a xente poda acceder por aí. Se ven por aí vai haber un muiño que me refiro. Non ten tellado, ten as paredes, pero ten eses elementos como os pousadoiros onde se pousaba o saco e da moenda, etc., que estaba a unha altura que era máis cómodo. Si debe consolidar as paredes e si debe poñer o tellado. Despois os elementos de dentro, pois se non sai, non sai. E se non quere facelo, pois quere ceder ao Concello para que sea o Concello que o faga, pois xa lle digo, levo intentando pois xa anos. Pois que tenemos que comenzar en algún momento. Non se comenzamos, xa lle digo, anos. A que o patrimonio do E Concello tamén non se acabe de intentei, perder. o patrimonio do Concello é inmenso. Claro que é inmenso, pero tenemos que empezar por algún sitio. E outro día xurdeu esta problemática aquí, ao carón de
do tema que se tratou, pois que é mellor que xa empezar por... Sabe a mí o que me dá a impresión? E isto quizá non me dá conta, porque xa dixemos aquí unha moción, que ao mellor o que se pretende, non digo pola súa parte, pero o que se pretende non é protexer eses elementos para que se restaure, para que todo, sino para que non se faga outra actuación. Non, vamos a intentar, cumplindo todos os parámetros, facer a actuación que consideremos adecuada, que someteremos a exposición pública e, sobre todo, e antes ao seu coñecemento, corrigindo os erros que pudese ter antes, que eran pouco significativos, pero que vamos a corrigir, e procederemos. E ao mesmo tempo, estaremos ao patrimonio a que visiten os elementos que hai ao longo deste río e se incluían como bens patrimoniais todos os que hai. As canles, mire, as canles non só por ese río, o sea, é que van de onde vostede di, siguen para lá das Calaveiras, porque o Muño das Calaveiras viña recollendo auga dende moi alá. E se vostede pasea pola beira do río, vai hasta a Ponte dos Porcos, vai a ver que hai unha canle enorme á beira do río, pola zona de policía, que cada un está no agro dun veciño, no que para ese asanadoiro se nutrían da agua e iban collendo dos puntos, e ainda hai xente que lle pode comentar, desde o propietario ata outros veciños, uns que colaboraban traballando e outros que eran veciños dali, de Pousada, de Tállara, e que lle poden comentar. E outra que xa non existe, siquera, por deterioro da beira do río, ao que queríamos botar unha man para que non estén así. Como está ata o final, a beira do río, esa zona de policía, como cal é o estado real. Vale. Votos a favor da moción? Votos en contra? Alguna moción? Sí. Bueno, esta é a moción que, bueno, xa pasei a ti, a moción sobre as presas de residuos mineiros de Mendes Sanfins, xa pasei tamén aos membros do PSD da PSOE. E nada, era para, si podíamos incluir no pleno de hoxe, por fin de urxencias, xa que os demais plenos corporativos da comarca a votaron, foi votada favorablemente en todos os plenos. Me podería pasar unha copia escrita, porque non a vai ser, eu na verdade que non a vai ser. Xa foi, esta moción xa foi presentada nos distintos concellos da comarca, en Outes, en Noia, en Porto do Son, se deu favorable en todos os sitios. Entón, cando xa hai unha problemática que está surgida no noso concello, pois pretendemos que aquí tamén se vote. Vamos a votar a urxencia, os votos a favor da urxencia. Pode lela, por favor. O concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, obrero do Regulamento Orgánico Municipal, presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. Nos anos 1928 e 1939, as empresas concesionarias británicas de Minas de Sanfins construíron dúas presas de residuos mineiros de formigón no cauce do río Pesqueiras, tamén coñecida como Rego das Rabixeiras ou Río Sanfins. Estas presas figuraron como instalacións de residuos mineiros nos plans anuais de labores presentados pola concesionaria ata que se deixaron de presentar no ano 2000. Tamén figuran como tales no inventario de balsas e escombreiras da comunidade autónoma galega, realizada pola Xunta en 1999 e no anteproxecto básico do Plan Director para a Habilitación da Mina de Sanfins de 2002. Como se indica na propia página web do Concello de Lousame, trátase de un charco ou balsa de decantación da mina, que consiste nun pequeno encoro no río da mina ou rabaceiras. Este encoro formaba parte das instalacións da mina e a súa función consistía na decantación de partículas en suspensión en areas que baixaban na auga do río. Tamén no panel sobre o río que instalou o Concello no museo específicase que o encoro empregábase como balsa de decantación. A pesar deste feito sobradamente coñecido desde que o 2015 asumiu a concesión filiado do grupo Safir Sanfins SL, a empresa tense desentendido da situación e rentabilidade das presas, postura consentida pola Administración de Minas. En abril de 2018, o Concello de Lousame remitiu a Obras de Galicia copias das licencias practicadas para evitar que las arenas das minas de Sanfins volvan a entrar en el cauce del arroyo de tal nombre,
con grave peligro para las vegas situadas aguas abajo. Expediente municipal que inclúe un oficio remitido en outubro de 1966 polo entón alcalde de Lousame, gobernador civil, no que alertaba sobre o medo a que se repita o verdadeiro desastre de 1960, cando rompeu a comporta da maior das presas minerías, liberando miles de toneladas de area que arrastradas polas augas cubrían unha extensa zona de feraz de la feraz de referida e dejaron estériles a muchas tierras, algunas de las cuales continúan todavía sin vegetación de ninguna clase. Gracias a documentación achegada en 2018 polo Concello de Lousame e outras entidades, en abril de 2019 elaborouse por parte de Aguas de Galicia un informe sobre a titularidade das presas de Sanfins, no que describe detalladamente estas presas, a maioría delas con máis de 50 metros de lonxitude de decoración, concluindo que se trata de presas de residuos mineiros que, dado que están en desuso e sempre previa retirada de áreas almacenados no vaso, deberían considerarse de demolición, restaurando o DCH e o seu estado original e proceder á exploración ambiental da zona afectada. A pesar desta situación, a actual concesionaria ven omitindo os continuos requerimentos de Aguas de Galicia para a posta en seguridade das presas de residuos mineiros, sen que tampouco a Dirección Xeral de Enerxías e Minas adoptase medida alguna, a pesar de que un informe previo de Aguas de Galicia coñecía que a rotura de presa maior podería producir un importante impacto ambiental, aguas abaixo, polo grande cantidad de residuos mineiros acumulados. Considerado o risco que estas presas supoñen para o ambiente e a saúde de toda a poboación que vive aguas abaixo, propónse adoptar os seguintes acordos: instar a Dirección Xeral de Enerxía e Minas e Aguas de Galicia para que estas administracións obriguen a concesionaria mineira a proceder ao desmantelamento das presas de residuos mineiros, retirando os residuos acumulados no cauce e procedendo a súa posterior demolición e restauración ambiental na zona afectada. Instar a Xunta de Galicia para que, en cumprimento da Lei 26/2007 de 23 de outubro de Responsabilidade Medioambiental, obrigue a concesionaria a adoptar e executar as medidas de prevención, evitación e reparación dos danos medioambientais e que, no caso de omisión, retraso, resistencia ou obstrucción, inicie subsidiariamente a execución destas medidas con cargo ao patrimonio de Tunsdens Sanfins S.L., os seus administradores, propietarios, xerentes, directivos, facultativo e demais usuarios sociedades. Solicitar a Aguas de Galicia copia do expediente de licencias de averiguación da titularidade das presas Sanfins, dando traslado do mesmo aos grupos municipais. Solicitar a Dirección Xeral de Enerxía de Minas e Aguas de Galicia para que remitan informes destinados aos grupos municipais sobre a situación actual das presas de residuos mineiros desde o punto de vista técnico e xurídico, así como das medidas adoptadas por xentes órganos para evitar os potenciais riscos sobre os ambientes e a seguridade da saúde das persoas. Vale. Despois de todo isto, xo leín porque me facilitou vostede unhas horas antes, vou aí puntualizando varias cousas. Primeiro, que me choca, e non é só persoa, vostede é do grupo mixto, pero representa un grupo político, o cambio de opinión. Eu non sei se contei, o señor voceiro do Partido Socialista ese día non pudo acompañarnos porque estaba nunha reunión da que forma parte dunha asociación do seu traballo, da súa profesión, e o membro do BNG si asistiu. E despois non se incorporou outra xente das cercanías. Nesa visita a Balsa das Minas, que todavía conservo fotos, preguntei que véramos si queríamos que esas balsas corrían risco, que se fixera un estudo, varias alternativas, que deberamos de unidos todos, se é un interés municipal. Entón preguntei, pertencían a grupos políticos os que estaban ali, os que veciños que estaban por ali paseando, de casualidade e se incorporaron ao grupo, e o señor voceiro naquele momento do partido do BNG. Lle dixen, un propoñía, non vou decir que porque un propoñía botar formigón por riba dos áridos que contén a balsa. Non estábamos de acordo ningún dos demais que estábamos ali. Despois, outro propoñía, eu preguntei, entón, que queren? Tirara? Non, estás loco. Vale, entón, que facemos? Porque se levamos unha opinión conxunta, vamos ali, decimos que analicen a balsa, a presa, que a saquen, que a restauren, que a aseguren,
que restauren fomos mandando máis arriba, vendo espacio na